Temos con a don Gustavo Herba Iglesias, que é xefe da súa área de seguridade do Antega, que nos vai explicar polo miúdo un poquinho as tendencias e oportunidades no ámbito da ciberseguridade. Moi ben, bueno, bo día, grazas pola invitación a participar nesta xornada. Bueno, vou vos falar brevemente, pois eso, de un pouco, un resumo moi rápido de cal é a situación actual no tocante á ciberseguridade, non? Un pouco tamén por contextualizar o porqué da importancia de reforzar esta formación en ciberseguridade, neste caso no ámbito da formación profesional, e tamén contarvos un pouco algunhas das iniciativas que se están levando a cabo, sobre todo en Galicia, para que vexades tamén pois, que é un ecosistema, un sector moi dinámico e moi puxante. Bueno, eu creo que xa a estas alturas da xornada, despois das charlas aquí dos compañeiros, pois sobra un pouco estas definicións, tal vez, pero, bueno, sí que incluín esta transparencia para remarcar o foco, non, de que moitas veces, cando se fala de ciberseguridade, estamos todos pensando en protexer pois os nosos ordenadores, os servidores, os servicios da internet e demais, non? Pero cada vez máis é verdadeiramente importante protexer o noso sector productivo, non? Esas fábricas onde hai outro tipo de equipamento de carácter industrial que a día de hoxe xa está cada vez máis conectado ás redes, conectado á internet, e que, polo tanto, é moi importante protexer, non? Por iso, incorporei aquí esa transparencia para poñer foco en iso e na importancia tamén dese curso de especialización en ciberseguridade OT do que nos falaron antes. Bueno, por que é importante a ciberseguridade? Bueno, seguramente obviedades, non? Pero, bueno, na actualidade, tanto no ámbito industrial como no ámbito de calquera organización, xa sexa pública ou privada, pois cada vez máis vemos a total e absoluta automatización de todo mediante as TIC, non? O que chamamos pois a transformación digital. Se un cibercriminal consigue alterar eses sistemas industriais ou informáticos, pois as consecuencias poden ser realmente graves. Bueno, non quixen incluir aquí exemplos, hai, desgraciadamente, decenas, centos, miles de exemplos moi cercanos en Galicia, de entidades públicas e privadas pois que sufren constantemente as consecuencias deste tipo de incidentes, vale? É dicir, en ocasións pois poden chegar a implicar incluso pois o peche dun negocio, non? Pola perda de toda a súa información. Entón, bueno, neste contexto, o rol dos profesionais da ciberseguridade é fundamental, vale? Son as persoas que teñen que axudar as organizacións, xa sexan públicas ou privadas, a protexer eses servizos, esa información, vale? Que todos pois queremos que funcionen axeitadamente, non? Bueno, desgraciadamente, hai unha serie de persoas, organizacións criminais no mundo, pois cuxo obxectivo é totalmente o contrario, non? Bueno, pois ten que haber do outro lado, como hai noutros ámbitos, pois esas persoas, esos profesionais especializados en protexer estes sistemas informáticos, vale? No ámbito da ciberseguridade. Bueno, por poñer tamén algunha gráfica, algunha cifra, non? Desta situación que vos estou comentando. Bueno, tedes aí á esquerda a evolución nos últimos anos dos feitos coñecidos delictivos, non? De infraccións penais relacionadas coa cibercriminalidade. Bueno, a gráfica fala por si sola, non? Ese aumento que case poderíamos decir exponencial. Curiosamente, vedes que no caso de Galicia, nos dous últimos anos estabilizouse, vale? Bueno, en 2023 houve outra vez un pequeno repunte, pero comparando coa tendencia española, pois estamos nun momento de estabilización, o cal non quere dicir que debamos despistarnos, vale? Entón, bueno, esta é a situación, isto é o que están sufrindo a nosa cidadanía e as nosas organizacións, e por iso é importante traballar en protexer. Bueno, e do lado dereito, pois temos tamén algúns datos oficiais pois relativos a vulnerabilidades e de chamadas ao 017, vale? Que sabedes que o número telefónico que hai en España que xestiona o INCIBE pois para atender todo tipo de incidentes relacionados coa ciberseguridade, vale? Entón, bueno, tamén con uns números importantes.
Bueno, oportunidades, vale? Bueno, a nivel económico, bueno, algunhas cifras, non, da importancia do mercado mundial da ciberseguridade a nivel mundial, cifras, pois tamén en xeral, a xente que traballa en ciberseguridade ten un grado de satisfacción alto. Bueno, diferentes estudos indican que a ciberseguridade pois, é un dos sectores de maior proxección nos próximos anos. Non? Bueno, dende aquí xa me costa ver, desde esta perspectiva, os datos. Non? Bueno, decir, que nun 43% dos casos, bueno, se estima, ¿no?, as organizacións que van a necesitar profesionais de ciberseguridade. Vale? Todos estes datos pois, son de informes de entidades recoñecidas e contrastadas. Xa en España, vale, bueno, comentaba o noso director na inauguración algunha destas cifras tamén, non? O mercado da ciberseguridade pois, xa superou en 2023 os 2.000 millóns de euros en España, cun crecemento dun 9%. Vale? En realidade, pois para este ano e para anos seguintes, espérase crecementos de 2 díxitos. Vale? Entón, bueno, isto mostra de forma clara que é un sector que está verdadeiramente en auxe. Bueno, 9% de incremento en número de ofertas de emprego. Bueno, comentábase antes tamén, no? Uns datos que veñen dun informe que fixo INCIBE fai un par de anos sobre a demanda de profesionais de ciberseguridade e a proxección a varios anos vista. No? En particular, pois, neste ano 2024, estimábase que faltaría, bueno, que se necesitarían 83.000 postos de traballo relacionados coa ciberseguridade e que non hai nin de lonxe actualmente ese número de persoas coa cualificación necesaria en España. Vale? Bueno, hai algún dato máis por aí que vos deixo na presentación. Bueno, estes xustamente son os datos que comentaba do informe de INCIBE, non? Onde se ve pois, claramente a diferencia entre necesidades do sector productivo e das administracións públicas e un pouco a cantidade de profesionais que hai, non? Que non son suficientes. Bueno, tamén comentaban antes aquí os compañeiros, non? Que realmente no ámbito da ciberseguridade hai un montón de roles a desempeñar, vale? Bueno, pois desde responsable de ciberseguridade nunha organización, pois esos equipos que defenden, equipos que atacan, e dentro deses equipos pois moitos tipos de roles, non? Realmente é un ámbito profesional moi variado non que hai encaixe para diferentes gustos e intereses das persoas. E, bueno, comentar tamén que os postos de ciberseguridade figuran nas estadísticas actualmente nos estudos entre os máis demandados novamente polas empresas e normalmente son dos mellores retribuídos dentro do ámbito das TIC no momento actual. Vale? Bueno, o que dicía, diferentes tipos de roles, aquí explicaron antes moi ben os compañeiros, non vou a entrar en detalle. Bueno, o que vos comentaba antes, ademais destas pinceladas sobre o mercado da ciberseguridade, a situación actual, hai elementos a nivel europeo e tamén nacional galegos que están empuxando tamén todo este sector da ciberseguridade de forma importante. Bueno, a nivel europeo, realmente a ciberseguridade está sendo uns dos elementos principais das políticas da Comisión Europea, vale, no ámbito tecnolóxico. Dende o ano 2020 hai unha estrategia que non é simplemente unha estrategia, senón que vai acompañada de mecanismos de inversión, vale, importantes. Por exemplo, no programa Europa Digital, se non recordo mal, a ciberseguridade é a segunda das tecnoloxías que conta con máis orzamento, vale, para programas pois, de innovación, de implantación e desenvolvemento de proxectos de ciberseguridade. Ademais, Europa está acompañando esta estrategia, esta inversión de abundante normativa relevante. Vale? Aquí, algún dos compañeiros xa falou da NIS2, vale? Que é unha directiva que está pendente de transposición en España, pero que o prazo límite para facer esa transposición é outubro deste ano, e que vai a ter un importante impacto nas empresas, vale? Porque vai a ser de obrigada aplicación para un elevado número de empresas, medianas e grandes empresas,
que ata o de agora pois non tiñan igual unha normativa que lles aplicara directamente no ámbito da ciberseguridade e que agora sí van a ter, vale, unha normativa exixente e unha normativa que implica no ámbito privado sancións económicas relevantes que pode implicar no seu incumplimento. Entón, bueno, isto, dende logo, vai a ser un catalizador e un dinamizador da implantación de ciberseguridade nas organizacións privadas, fundamentalmente, tamén públicas. Tamén, bueno, hai un reglamento tamén que está aí mencionado, o Cyber Resilience Act, que está aprobado, que ainda non está publicado en Diario Oficial da Unión Europea, pero está a piques de facelo, que tamén vai a ter un impacto moi relevante, vale? Porque este reglamento vai obrigar a calquera dispositivo, hardware ou software que se conecte a unha rede ter algún tipo de avaliación ou certificación da súa ciberseguridade. Vale? Entón, bueno, como sabemos, a día de hoxe, case calquera cousa ten posibilidade de conectarse a unha rede, conectarse a internet, ten conexión Bluetooth, ten Wi-Fi, etc. Vale? Entón, este regulamento espérase que teña tamén un importante impacto, está a punto de publicarse, ten un prazo de implantación de 3 anos para algunha das medidas. Entón, nos próximos anos, pois isto vai obligar a que fabricantes de produtos, proveedores de servicios, pois teñan que ponerse tamén as pilas para cumprir con este reglamento e para iso, evidentemente, van a necesitar persoal capacitado. E, bueno, pois todo isto tamén acompañado con outro tipo de políticas. Bueno, a nivel nacional, comentar tamén pola súa relevancia e pola importancia que ten Galicia, neste caso, bueno, se coñecedes, o INCIBE, o Instituto Nacional de Ciberseguridade, lanzou nos últimos anos unha iniciativa de compra pública innovadora, a máis importante de España, eu diría incluso no mundo que eu coñeza, pola amplitude de temáticas que trata e polo seu importe económico, vale? Que creo que andaba polo menos polos 200 millóns de euros. Vale? Entón, bueno, destacar que en Galicia, empresas galegas ou que teñen importante presenza en Galicia, participan neste programa de compra pública innovadora, tanto é así, bueno, está por aí a cifra, creo que son 37 millóns de euros que foron captados por entidades galegas ou con importante presencia en Galicia para desenvolver aquí proxectos de compra pública innovadora en materia de ciberseguridade, vale? Unha cifra importantísima. Levamos pois unha porcentaxe moi importante dos fondos totais que había para España. Vale. Entón, bueno, evidentemente, pois para desenvolver estes proxectos, as empresas galegas ou radicadas en Galicia tamén necesitan persoal especializado. Bueno, falar tamén do proxecto Ritech en ciberseguridade, do que xa se falou tamén na inauguración, porque o apoio ou a participación que fai a Antega en colaboración coa Consellería de Educación nestos cursos de especialización en formación profesional está contextualizada neste proxecto Ritech de ciberseguridade. Vale? Entón, este proxecto que se articula mediante un convenio con INCIBE asinado a finais do ano pasado, incorpora fundamentalmente estas 4 liñas maestras que se inclúen aquí. Vale? En primeiro lugar, e seguramente sexa un dos proxectos máis relevantes, é a creación dunha rede de laboratorios en ciberseguridade en Galicia. Vale? Por unha parte, laboratorios sectoriais, tamén un laboratorio transversal que estará ubicado no Centro de Excelencia en Ciberseguridade en Galicia, do que falaremos despois, que estará aquí na provincia de Ourense, en San Cibrao das Viñas. Por outra parte, está dentro deste programa Ritech pois potenciar a formación especializada, vale? Que xustamente pois é a liña onde encaixa o apoio e a potenciación destes cursos de formación profesional para especialización en ciberseguridade. No terceiro punto, fomentar tamén ferramentas de formación continua. Comentaban aquí os compañeiros a necesidade de formarse continuamente, non é como en calquera materia case hoxe en día, pero no ámbito tecnolóxico máis. Entón, non só nos vamos a preocupar dunha formación inicial, xa sexa no ámbito universitario de formación profesional, senón que temos que asegurar que logo os nosos profesionais que xa están traballando pois podan
ter a súa disposición formación especializada de alto nivel. Vale? Entón, eso que está incorporado nesa terceira liña, que a día de hoxe estáse materializando fundamentalmente coa colaboración da Consellería de Emprego, en particular do Centro de Novas Tecnoloxías de Galicia, vale? Que este ano, e nos anos vindeiros, pois, está reforzando de maneira importantísima a formación de alta especialización en ciberseguridade, nese caso, pois, para persoas que xa están traballando, non? En o ámbito profesional. E, por último, bueno, pois, sempre é importante a parte de iniciativas de sensibilización e concienciación, non? Facer patente, a través de diferentes actuacións, a importancia da ciberseguridade. Bueno, que comentaba, seguramente dentro do ámbito do proxecto RITECH, ademais deste programa de formación no ámbito da formación profesional, seguramente unha das iniciativas máis relevantes é esta da rede de laboratorios. Vale? Entón, aquí, bueno, en principio a idea é contar con 5 laboratorios, vale? Un sería articulado por parte da Xunta de Galicia, como vos dicía, estará ubicado no Centro de Excelencia en Ciberseguridade de San Cibrao das Viñas, e logo 4 laboratorios sectoriais centrados cada un deles nun ámbito específico. Vale? Bueno, non comentei que este proxecto RITECH en Ciberseguridade, Galicia lidera dentro dese proxecto especialmente a parte de ciberseguridade no transporte intelixente. Vale? Por lo tanto, bueno, pois os laboratorios que os que vamos a contar están focalizados nesas temáticas e son laboratorios que vamos a poñer en marcha en colaboración con centros tecnolóxicos e entidades, en algún caso hai unha universidade, que xa teñen certo bagaxe nestas temáticas de ciberseguridade no transporte intelixente. Entón, bueno, pois, haberá un laboratorio que terá o foco na ciberseguridade en vehículos aéreos non tripulados, sabes que Galicia pois, se potencia neste ámbito, outro centrado na ciberseguridade na automoción, vehículo autónomo e conectado, que sabedes pois, que tamén ten unha normativa moi específica en relación á ciberseguridade dese tipo de vehículos, tamén no ámbito industrial, ciberseguridade no 5G e 6G, vale? Pois é un pouco esta iniciativa. Bueno, pois, tamén, novamente, pois, todos estes laboratorios, esta rede de laboratorios, pois, vai necesitar persoal especializado. Bueno, como vos dicía, a previsión é que o laboratorio que chamamos transversal, vale, que é un pouco máis, non tan verticalizado en determinados ámbitos da ciberseguridade no transporte intelixente, senón que ofrecerá servizos máis transversais de laboratorio de ciberseguridade, estará localizado no Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia, que está xa en construcción, empezaron as obras este mesmo mes de xuño na Tecnópole, en San Cibrao das Viñas, e que está previsto que empece o seu funcionamento no primeiro trimestre de 2026. Vale? Entón, este centro, evidentemente, terá unhas funcións e uns obxectivos máis amplos, pero un dos elementos cos que vai contar é este laboratorio transversal que se vai a poñer en marcha no contexto do proxecto RITECH. Bueno, falar tamén un pouco do ecosistema público-privado. Dende 2020 contamos en Galicia co que chamamos Nodo Galego de Ciberseguridade Cibergal, que é unha estructura de colaboración público-privada potenciado ou fundado inicialmente polas deputacións, pola FEGAM, pola propia Xunta de Galicia e coa colaboración, a participación das entidades competentes a nivel nacional, o INCIBE e o Centro Criptolóxico Nacional, pero no que pouco a pouco se foron adherindo todo tipo de entidades públicas e privadas ata conformar na actualidade pois case 60 entidades, bueno, que tedes por aí reflexadas nese gráfico. Vale? Entón, bueno, os obxectivos deste nodo pois, son xustamente potenciar o ecosistema da ciberseguridade en Galicia mediante concienciación, formación, diferentes grupos articulados mediante diferentes grupos de traballo bueno, que está funcionando bastante ben. Unha das actividades principais que se realizan no contexto dese nodo, e que comentaba aquí antes Manuel, que tanto Manuel como Carlos participan neste encontro, aproveito para agradecerlles a súa excelente participación, porque sempre levan a cabo unhas actividades que están moi valoradas e que teñen moito éxito. Entón, bueno, pois este encontro un pouco reflexar o traballo do que se está facendo neste ecosistema da ciberseguridade en Galicia,
bueno, convidarvos a que participedes no encontro deste ano, que, bueno, vai a ter como dúas partes, non? Unha primeira parte, unha xornada que terá lugar o 3 de outubro, xustamente na Tecnópole, en San Cibrao das Viñas, que estará máis centrada no ámbito da innovación, da ciberseguridade industrial, no ámbito da industria e da innovación en ciberseguridade, e logo o encontro os días 6 e 7 de novembro en Santiago de Compostela, hai unha errata que pon 2023 e 2024, que, como sempre, pois terá tres módulos. Unha parte máis dedicada á administración pública, outra máis a empresas, e o segundo día está fundamentalmente dedicado ao público máis novo, vale? Público escolar. Entón, bueno, convídovos a que participedes, aínda que se emiten a través de internet, bueno, creo que é sempre interesante a participación presencial, son eventos presenciais, gratuitos, e convídovos a participar neles. Bueno, mencionar tamén para que quen queira ter máis información sobre as iniciativas que se levan a cabo en materia de ciberseguridade en Galicia, pois que existe un portal web, ciberseguridadegalicia.gal, que tamén vos convido a que consultedes, porque aí, bueno, tentamos publicar todo tipo de información sobre ciberseguridade, incluindo información de actualidade, eventos, novas relacionadas coa ciberseguridade de interese xeral, pero en particular o que se este facendo en Galicia. E nada máis, moitas grazas.